seguimos a falar do sector agrogandeiro, aínda que desde outro punto de vista, porque 300 mulleres que traballan e vivan no campo xuntáronse o domingo pasado en Castro de Rei. O motivo, participar no Encontro de Mulleres Rurais da Terra Chá, que por segundo ano consecutivo organizou a Asociación Na Xuntanza, un colectivo que desde hai 6 anos traballa a prol da dinamización do medio rural. Carmen Andión atende unha explotación de preto de 10 hectáreas con 500 cabezas de gando na parroquia de Pacios, en Castro de Rei. O volume de traballo dunha muller que, como a ela, vive no rural é considerablemente superior ao que desenvolven as mulleres da cidade. Bueno, é moi distinto, porque aquí tes sempre traballo, nin tes un horario. Aquí horario así, como, por exemplo, que ten un traballo fora, non o tes. Pero, bueno, non podes tampouco faltar. Faltas ao mellor des que faz de pola mañá, podes faltar unhas horas, pero logo á noite tes que volver outra vez ao rutinario logo, de dicir, veña darlles de comer, ordeñar e todo. Ademais das tarefas nas explotacións, as mulleres rurais teñen que desenvolver as labores domésticas cotiás. Hasta as 9 da noite, máis ou menos, que terminamos na granja, pois estamos seguido, máis ou menos, facendo unhas cousas ou outras. E, bueno, máis ou menos, eu creo que 13 ou 14 horas. As condicións laborais xunto á caída do precio do leite dificultan nestes momentos que a xente nova decida quedar no campo. Está a cousa mal, porque o leite tiña que estar cun precio moito máis alto. Entonces, claro, iso tamén non axuda a que a xente se quede aquí. Esta veciña de Pacios pertence á Asociación de Mulleres Rurais A Xuntanza de Castro de Rei. O colectivo leva 6 anos traballando a prol da dinamización do medio rural. Facemos cursos de manualidades, agora terminamos de facer un de cestería, fixemos de macramé, de informática, de tapicería, de pintura, agora mesmo estamos facendo de pintura, e, bueno, facemos moitos cursillos, sí. A Asociación A Xuntanza, coa colaboración do Concello, celebrou o pasado domingo o segundo encontro de mulleres rurais da Terra Chá. A cita acudiron máis de 300 veciñas da Chaira. E pretendemos que este encontro sexa un cambio de impresións, un torbellino de ideas entre todas as mulleres da Chaira, as diferentes asociacións, para que de aí sayan iniciativas, saxan proxectos que logo nos traian aos concellos, a cada un aos concellos respectivos. A reunión serviu para inaugurar unha exposición de traballos artesanais feitos polas socias de A Xuntanza durante o escaso tempo libre do que dispoñen o ano. O Concello de Guitiriz, na súa aposta pola sostibilidade, vén de convocar os premios Pinga Branca. Os galardóns supoñen un recoñecemento á colaboración de empresas e particulares no uso correcto dos contenedores de lixo. Os primeiros en recibir os premios son 3 centros hostaleiros do municipio por ter acadado o 0% de impropios no colector amarelo. Neste centro hosteleiro de Guitiriz teñen moi claro en que contenedor debe ir cada tipo de lixo. Pois aquí botamos, bueno, o que é todo o plástico, mira, botellas de plástico, plásticos, os bricks de leite, os vidros do aceite, bueno, pois máis ou menos un pouco así. Logo, despois isto, cando o temos cheo, levámoslo ao contenedor amarelo, porque o temos fora. O contenedor amarelo deste establecemento, un dos que máis lixo xera do Concello, non contén agora ningún residuo inaxeitado. Pero non sempre foi así. Para chegar a esta situación foi necesaria a concienciación dos traballadores e que o Concello incrementase o número de recipientes. O mesmo sucede no centro de día, onde tamén cumpren o 100% ca recollida selectiva. Neste caso, premiase o labor realizado pola cociñera desde que chegou hai 3 anos. As miñas compañeiras daquela non o facían, pero agora xa reciclan todas. Incluso os usuarios que temos as papeleras no salón xa saben que teñen que botar nos departamentos que teñen as papeleras. Estes 2 establecementos, xunto cunha pastelería do centro, foron os primeiros en recibir a Pinga Branca además da alcaldesa. O Concello premia así a súa colaboración na recollida selectiva. Botábamos todo un pouco como lle cadraba, como se viña facendo antes todo po verde. Unha vez que nos avisou do camión, que a él era sacrificio mellor separar as cousas, pois empezamos a facelo ben e agora o que me costa traballo é facelo mal. Hai 6 anos, os contenedores amarelos de Guitiriz tiñan un 80% de residuos impropios. Nos destes establecementos a porcentaxe agora do 0%. A idea está en que empecen a concienciarse os que xereran moito, porque, ademais, a xente de a pé, cando ven que os outros reciclan, e estos son exemplo, pois van a utilizar máis. Todos coinciden en destacar que o labor dos operarios encargados da recollida foi fundamental na concienciación dos guiterecenses. Hai sitios que fan bandera, é dizer, fan o clavado.
Hai outros sitios que non fan tan ben, pero, bueno, sempre hai algunha xente, pois, igual que por falta de información, ou a xente maior que non sabe realmente onde tirar. Pero, bueno, a maioría da xente, eu creo que o 90% está bastante ben. Ademais do medio ambiente, tamén o nota a economía municipal. Cada mes, Guitiriz ingresa 1.800 euros pola recollida selectiva dos seus residuos. Cada camión que vai a Sogama co lixo axeitado supón cartos para os veciños. O presidente da Deputación, José Ramón Gómez Besteiro, acompañado do alcalde da Fonsagrada, Argelio Fernández, visitou esta semana os terreos nos que Suplusa construirá o polígono industrial deste concello. A infraestructura terá unha superficie de uns 100.000 metros cadrados e un investimento de 2.520.000 euros. Ademais, a Deputación investirá na Fonsagrada e en Negreira de Muñiz 900.000 euros polo pago do canon hidroeléctrico. Máis de 30 empresas a nivel galego e nacional amosaron o seu interese polo proxecto Innóvate. Esta iniciativa prevé o investimento de preto de 7 millóns de euros na instalación da administración electrónica en todos os concellos da provincia no ano 2011. O 9 de decembro acaba o prazo para que presenten as súas ofertas. O novo xefe da Comandancia da Garda Civil de Lugo, Gonzalo Borrás, tomou posesión do seu cargo esta semana. No acto ao que asistiron numerosas autoridades, Borrás asegurou que traballará para que Lugo siga sendo unha das provincias co índice de criminalidade máis baixo de España. Unhas 200 persoas concentráronse o pasado sábado diante do Concello de Castro de Rei para amosar o seu apoio á Corporación Municipal. O acto tivo lugar pouco antes de comezar o pleno ordinario. O Pazo de San Marcos acolla a 20ª edición de ciclos de conferencias Impactos Ambientais os Bosques Galegos que organiza a Deputación e a Real Academia Galega de Ciencias. Na xornada inaugural destacouse a importancia económica do sector, un dos piares da provincia que consta con 463.818 hectáreas dedicadas a este fin.